Elisa e Marcela toman as rúas son unhas xornadas que deseñamos para o Concello da Coruña, no que celebramos as figuras de Elisa e Marcela. Constan de 2 obradoiros, un que se chama Mulleradas, que está vinculado a un grupo de mulleres a partir de 50 anos. Mulleradas é un faladoiro de pracer, no que este grupo de mulleres se xunta arredor dunha taza de chocolate quente e falan dos afectos, da sexualidade a partir dos 50 anos. Por eso, sabes, por eso é importante falar destas cousas. Despois está o obradoiro Tortigrafías, que é un mapeo queer da cidade da Coruña, no que explorar en grupo, colectivamente, de forma subxectiva, que zonas son máis habitables e que zonas son máis amigas para o colectivo LTB e que zonas son máis conflictivas. Despois destes 2 obradoiros hai un roteiro que nos chamamos Trotadas, que é un roteiro sensorial teatralizado, percorrendo as rúas polas que Elisa e Marcela pasaron antes e despois de casar. Hai un cura por aquí. Sí, porque o daqui non quere participar. Este roteiro remata nunha función de Elisa e Marcela, que é unha función especial porque conta con intérpretes en lingua de signos. Tamén é especial porque no final da función hai música que fan intérpretes e componentes de Áureas. Tamén é especial porque facemos unha exposición recollendo parte dos materiais que xurdiron das actividades de Mulleradas e de Tortigrafías. Con este proxecto, Elisa e Marcela toman as rúas, é ocasión de sacar a Elisa e Marcela do teatro, que tomen as rúas demostrando que os actos individuais poden ser moi revolucionarios. Todas as mulleres que iluminan o noso camiño! Gloria Fuertes! Viva! Tamén sexa a oportunidade de gabarnos destas dúas pioneiras, destas dúas rebeldes. Elisa e Marcela! Viva! Viva e viva! Eu creo que para a nosa acollida foi moi boa, porque participou moita xente, a xente fixo unha valoración moi positiva despois das actividades, pudemos ver despois na exposición resultados, testalos con outra xente, ver como era un pouco o feedback, non? Mulleradas é moi interesante porque nos estamos nos 30, non? Nos 30 anos. Foi interesante ver como historias que contaban mulleres a partir de 50 anos estaban repetidas en mulleres de 30 anos. Esas microviolencias ou micromachismos, como continúan a acontecer hoxe en día, non? E tamén como facer para acabar con isto. Eu creo que tanto nesta conversa como na relación que construímos coa cidade teñen que plasmarse a diversidade dos corpos, diversidade dos afectos, de identidades, facer as cidades máis humanas, ter en conta os afectos, as emocións tamén. Sí, no caso de Tortigrafías tamén era curioso como a diferencia, non sei, como aprendíamos no grupo tamén, non? Das distintas experiencias e das distintas visións, porque moitas veces estamos como só no noso lugar e vemos as cousas dende esta perspectiva e o feito de xuntarnos nos fai como abrir un abanico que é tamén moi interesante. E o feito de que a maioría os talleres foran para poucos participantes, non? Creo que iso causou aínda máis impacto nas persoas, non? Como que hubo unha relación moi próxima. Eu non entendía por qué realmente se me iba a pasar esas dores. Cal era a orixen desas dores? Estánse xerando os materiais, como é no caso de Mulleradas o arquivo sonoro de pracer, que creo que pode ser interesante, non? E por outra banda tamén todos os rexistros das cartografías feitas nas tortigrafías das distintas cidades de Galicia, con esta práctica previa que fixemos en Vigo tamén. Creo que poden tamén botar bastante luz sobre a situación do colectivo nas cidades. Sí, penso que dende a panadería
nos gustaría poder repetir estas xornadas. Vemos como estas pequenas charlas, estes pequenos momentos, poden facer mudar un pouco a nosa sociedade cara a unha sociedade máis aberta na que poder expresar máis libremente os nosos afectos, a nosa diversidade, a nosa sexualidade. Entón, sí que, no meu caso, valeume para descubrir isto, que isto é importante, é igual de importante que facer un espectáculo sobre Elisa Marcela. Sí, tamén eso de preguntarse, segue a ser necesario reivindicar isto, non? Esa pregunta, facela práctica a través destes obradoiros tamén é interesante. Aportan un enlace entre a historia delas, que aconteceu no 1901, e a realidade que temos hoxe en día, no 2019. De copín de copa, que non bebo na gota. O que nos poden ensinar aínda hoxe Elisa Marcela. Para nós era moi importante sacalo fora do teatro, expandilo. Colomiño, acabamos de casar.